Hola, muy buenas tardes. ¿Qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar del gobierno de Ferrol y de sus temas de actualidad, como pueden ser la nueva reorganización del gobierno, la tasa de saneamiento y muchas cosas más. Y para hablar de todo esto, esta tarde nos acompaña el portavoz municipal del BNG, Iván Rivas. Muy buenas tardes. Hola, buena tarde. Hablaba de reorganización, que también ha sucedido en el BNG, ya que se iba la concejala Eva Espiñeira, renunciaba a su acta por motivos personales y le sucedía a Roberto Montero. ¿Le ve con ganas en este cuadro de gobierno? Sí, además de con ganas, vexo con compromiso adquirido de participar nunha corporación municipal que creo que, tal como está a situación política, é de agradecer que haxe xente que siga tendo interese e motivación por un proxecto colectivo como é o Bloque Nacionalista Galego, que no fondo o único que ten como interese para el mesmo é o beneficio dos veciños e veciñas desta cidade. Hablaba de Ecuador del gobierno local. ¿Qué valoración haría de estos dos años? Ben, eu creo que a situación actual debería mudar, non? E debería mudar sobre todo porque creo que os objetivos fundamentais que deberíamos perseguir desde esta cidade non se están a facer e no conxunto, na toma de decisións conxuntas, o que está a producir é unha continuidade da política que desenvolveu o Partido Popular no anterior mandato, nas cuestións máis estructurais, como pode ser a cuestión do saneamento, como pode ser a relación que se mantén como historia de defensa, que por moito que digo o Partido Popular que non se executa, eles mesmos nos levaron a unha situación límite, asumindo as responsabilidades sobre propiedades que son do Estado e do Ministerio de Defensa, unha situación límite como que temos no saneamento, produto duns convenios que asinou o Partido Popular no seu momento e que este goberno ratificou e incluso volveu a aprobar nos mesmos termos que o Partido Popular deixou explicitados, unha situación derivada dunha política económica cuns orzamentos que reducían o gasto a uns niveis insoportables para os veciños e veciñas desta cidade e que este goberno decidiu prorrogar eses orzamentos e, por tanto, emular a política económica desenvolveu o Partido Popular. A nivel urbanístico, estamos vendo que estamos a padecer máis do mismo, unha política basada na demolición e na aprobación dos plans urbanísticos que o Partido Popular desenvolveu como plan especial de Ferrol Vello que se consideraban especulativos. Por tanto, creo que si en 2015 o noso objetivo era mudar 180 grados esa dinámica instaurada polo Partido Popular, en 2017 non o estamos a conseguir. E desde o BNG o que lle estamos a reclamar ferventemente a este goberno que tome as decisións necesarias para que, cando menos en 2019, algunhas cuestións concretas e específicas poidámolas ter feito e enfrontar o futuro cunha perspectiva diferente a que temos no momento actual. Por lo que me está diciendo, por lo tanto, todos esos objetivos marcados en el 2015 me comenta que no se han conseguido, por lo tanto podemos decir que estarían suspensos en la materia. Estarían suspensos desde unha perspectiva do Bloque Nacionalista Galego. Supoño que eles, dando continuidade a todo aquilo que fixo o Partido Popular, estarán de acordo coas decisións que toman. O que non acabo de comprender é como un Partido Popular que lle aplican as mesmas políticas que el mesmo desenvolveu nun comportamento absolutamente delirante, decide cuestionar e poñer todas as trabas posibles a este goberno que na práctica está a desenvolver os seus mesmos criterios. É como si o Partido Popular pensase que o único que pode tomar decisións que nos consideramos gravísimas para os veciños e veciñas desta cidade, pois que o único que pode tomar esas decisións é o Partido Popular. Ben, eu creo que isto está nunha situación absolutamente insoportable e creo que tanto o goberno como o Partido Popular teñen que cambiar de actitude, pero de maneira radical. De hecho, comentaba tanto del gobierno como del Partido Popular, lo llamaba tragicomedia el otro día. Sí, porque permanentemente parece que, poñeo o exemplo do outro día, pola mañá parece que se sacan os ollos, se critican con cuestións absurdos, con ridiculeces. Me parece absolutamente inadmisible que o Partido Popular cuestione
ou afirme que a labor que desenvolve o goberno consiste en ir a tomarse unhas cañas e que o goberno entre nese xogo. Parece que eso lles dá unha imaxe superficial de que teñen unhas diferencias políticas enormes cando pola tarde se reúnen e intentan pactar unha taxa de saneamento coa que os dous están de acordos, coa que os dous desenvolveron os convenios que nos meten nesta situación, nas que vamos a ter que pagar por unha obra de interese xeral unhas cantidades exorbitantes e que todavía non somos conscientes dos millóns de euros que vamos ter que pagar polas decisións do Partido Popular que este goberno deu continuidade e todavía non somos conscientes dos millóns de euros que vamos ter que pagar en electricidade por ter que bombear todos eses volumes que se xeneran na cidade. E, por tanto, que estes dúas organizacións políticas pola mañá se saquen os ollos e pola tarde sean tan amigos e pacten, todo este tipo de decisións que son tan fundamentais para esta cidade, para non ser intolerable e o que queremos denunciar e poñer en evidencia constantemente. Si queren formar un goberno de concentración, que o fagan, son libres de facelo. Agora, a única motivación polo cal non toman esa decisión é que por intereses particulares, por intereses propios, non queren evidenciar que nos problemas fundamentais teñen o mesmo posicionamento. Desto de la tasa de saneamiento se hacía hace poco la séptima comisión para ver si se llegaba a un acuerdo. Ayer mismo se reunían los diferentes partidos para ver si se llegaba a un acuerdo. Preguntábamos a Álvaro Montes que si se llegaría pronto a ese acuerdo, decía que aún no se había llegado, pero preveía que ese acuerdo iba a llegar pronto. ¿Qué tendría que pasar para que el BNG dijera que sí? O BNG non vai poder decir que sí a ese acordo nunca, porque é un despropósito. É un despropósito que no momento actual se estén tramitando facturas ao Concello de Ferrol por parte de Emafesa pola xestión dunha depuradora cando non hai contrato para a xestión desa depuradora. O protocolo de execución concertada que xestionaba eses traballos caducou co convenio de 2012 que finalizou no ano 2016. Que se cree un novo convenio, como se si aconteceu hai uns meses con Augas de Galicia, non leva implícito o contrato con empresa Emafesa. E, por tanto, non temos contrato para que eso se xestione a través da empresa Emafesa. Tampouco hai un contrato con Aquaes para que xestione os interceptores xerais do Marche de Arita a Ría de Ferrol a través dunha empresa privada como é Viaqua. E, por tanto, en primeiro lugar, non hai contratos para xestionar a infraestructura. En segundo lugar, se nos está a cobrar por depurar augas de chuvia, cando, obviamente, as augas de chuvia non teñen o mesmo nivel de contaminación que teñen as augas fecais. E, en todo caso, se queremos facer unha valoración ou cuestionar que hai que depurar parte desas augas de chuvia, fagámolo. Agora, non a totalidade desas augas de chuvia, o que temos que depurar son os 20, 30 primeiros minutos desas chuvias e que se acumulan nos tanques de tormentas. En terceiro lugar, pretenden que paguemos nós o sobrecuste de que esas obras non se teñan rematado en decembro de 2015 e que se prolongaran ao longo do ano 2016. E ninguén quere cuestionar esta decisión. E, por tanto, que se crea ou que se considere que despois de crear un problema, como foi asumir a xestión dunha depuradora que non funcionaba, que dá un servizo a máis de un concello, dá servizo a Ferrol, dá servizo a Narón e dá servizo a Neda. Por que somos os veciños e veciñas desta cidade os que temos que asumir todo este despropósito, todos estes custes económicos? Por que? Por que se asume a xestión dunha depuradora para despois entregarlle a Emafesa sin contrato? Pois, como digo, o que se pretende é manipular a xente. Se lle pretende decir que agora hai que impoñer unha taxa porque senón non hai maneira de resolver o problema da depuradora, pero é que o problema o xeneraron eles, o xenerou o Partido Popular, o xenerou o goberno e o xenerou o Partido Socialista cando estaba formando parte dese goberno e asumía os mesmos criterios que no momento actual asume Ferrol. Que cree que va a pasar entonces con respecto a este tema? Creo que, obviamente, eles están de acordo na imposición de esa taxa para incrementar o volume de negocio da parte privada da empresa Emafesa e o único que están é montando un teatro para evidenciar quen é o que ten a razón, cal é a taxa que se vai poñer, se é a taxa do PP, se é a taxa de Ferrol en Común, e mentras estamos nese pulso entre esas dúas organizacións políticas, a situación cada vez é máis esperpéntica cando hai unha alternativa sinxela.
rompan os convenios que teñen asinados tanto con Augas de Galicia, devolvan ya a depuradora a Augas de Galicia, porque dá servizo, como decía antes, a tres concellos, rompan o convenio con Aquaes, que ademais é denunciable polo feito de que incrementa os custos económicos para este concello sin informes da intervención municipal, e a partir de aí analicemos cal é a situación e cal é a perspectiva de futuro, porque o debate se está centrando na imposición dunha taxa, cando o debate non debería ser ese. O debate debería ser como transformamos esta infraestructura para que podamos separar as aguas fecais das aguas pluviais e os custes para estas cidades sexan asumibles. Parece que va a ser un tema que aún vamos a tener bastante tiempo por el que seguir hablando e seguir viendo a ver si sucede o no sucede algo. Sí. Vamos a cambiar de tema y te voy a preguntar por uno de los temas de actualidad de que se lleva hablando en estas últimas semanas, cómo es la situación de la concejala, bueno, ya no, de Esther Leira. ¿Qué te parece esta situación? Ben, eu creo que o grupo de goberno toma as decisións que considera respecto de como se quere organizar, respecto de quen asume as responsabilidades que teñen adquiridas, e que ese non é o problema fundamental que ten o goberno nin que ten esta cidade. Creo que ten outros problemas bastante máis graves, creo que é o menor dos problemas que ten este goberno. Este goberno ten o problema de que se atopa cun Partido Popular que o único objetivo que ten é a destrución. A política que fai é atacar ou destruir todas aquelas decisións que poida tomar o goberno. Un Partido Socialista que parece que a actitude que ten é unha actitude vengativa respecto do feito de que foron expulsados do goberno. E o máis grave, estamos ante un goberno cobarde ante as decisións que poderían facilitar que outras organizacións como o Bloque Nacionalista Galego pudéramos apoyalos, respaldalos e incluso protexelos dos ataques que de maneira desaforada desenvolve o Partido Popular. Asumir o convenio con defensa nos mesmos términos, seguir coa dinámica de negociar un convenio que o único que fai é entregarnos a nosa responsabilidade sobre propiedades en ruinas, non é asumible para esta cidade, cando o Ministerio de Defensa non paga un euro para a ocupación de todo ise solo. O exemplo da taxa de saneamento, cos mesmos criterios que desenvolveu o Partido Popular, non é asumible para esta cidade. Non ter uns orzamentos xa a mediados do ano 2017, despois de 2 anos, non é asumible para esta cidade. E non o é porque non teñamos o documento específico, o é porque cada ano que pasa, que non temos uns orzamentos, a regla de gasto reduce o gasto que nos podemos desenvolver o ano seguinte. É dicir, non ter orzamentos en 2016 implica que en 2017 temos menos posibilidades de gastar. Non ter orzamentos en 2017 implica que todavía menos vamos a poder gastar en 2018. E creo que esta cidade, se algo necesita, é investimento público. E capacidade para xerar emprego, capacidade para xerar prestación de servizos públicos que melloren as condicións de vida dunhas persoas que creo que non nos merecemos estar na situación que está. ¿Cree que se presentarán finalmente antes de finalizar el año los presupuestos deste año? Eu agardo que os presenten xa e que os presenten de maneira inmediata. Se teñen que ir a unha moción de confianza, que vayan a unha moción de confianza. Non é o fin do mundo. O que é o fin do mundo é non ter eses orzamentos. Pero que non temos no momento actual nin ese documento de borrador. E creo que debería ser unha das prioridades deste goberno. ¿Ve viable continuar con 7 de los 25 concejales de la corporación? Ben, esa é unha decisión que terá que tomar o goberno. Eu vexo viable se se ten en conta que existen outras organizacións políticas que estamos dispostos a iniciar unha dinámica de colaboración basada en feitos objetivos, en propostas concretas, e tendo en conta que o que nos quedan son 2 anos de mandato e que, por tanto, os proxectos que queiramos desenvolver teñen que ser específicos, viables e executables, e non seguir lanzando palabras ao aire que non teñen ningún contido e que non se executan. Digo isto porque hai a posibilidad de facer cousas importantes para esta cidade, como pode ser a recuperación de algúns dos servizos fundamentais que ten. Pero seguir co argumento de que vamos a aprobar contratos ponte para que despois, no ano 2019, nos atropemos na mesma situación que no ano 2015 respecto de servizos como pode ser o lixo ou o suministro eléctrico, creo que, chegado a este punto, xa non o cree ninguén. Me comentaba que le preguntaba si veía factible este gobierno y decía que sí, si se tienen en cuenta las iniciativas del resto de grupos, pero ¿cree que el gobierno actual va a tener en cuenta y va a dar su brazo a torcer y a tener en cuenta las opciones que presenta la oposición?
Eu penso que non lle queda moita alternativa, e sobre todo porque nos levámoslles desde o Bloque Nacionalista Galego, levámoslles ofrecendo a colaboración e propostas para que desenvolvan ao longo de todo o seu mandato, que agardo que en algún momento recapaciten e reflexionen e consideren que esa é unha saída viable, que esa é unha alternativa e que ademais o é para o conxunto da cidade e para o conxunto desta corporación. Por tanto, eu creo que teño unha fe cega en que eso poida acontecer, ¿no? Mañana jueves se celebra el pleno ordinario del mes. ¿Se presenta movidito? Ben, non sei, movidito, non sei se esa é a palabra. Creo que, bueno, os plenos creo que son un foro que de debate público. Creo importante que ese debate exista, que ademais se produza de maneira diversa, de maneira plural, que se expliquen as posicións que cada un de nós mantemos respecto de todos os temas que debatimos na cidade, e, por tanto, tampouco creo que sexa esa a grande problemática ten esta cidade, que os plenos sexan máis ou menos dinámicos, non? Creo que incluso é importante que sexa así, que non se convirta nunha especie de procedimento administrativo burocrático no que ninguén se entera de nada e non existe ningún tipo de debate respecto de nada. Un pleno en el que el BNG va a presentar la moción de que se pida que la Plaza de España pase a denominarse oficialmente Portanova, ¿no es así? Sí, é unha proposta que facemos en colaboración cunha asociación da cidade, a Fundación Artabria, que o único que pretende é restituir un nome que existía para ese espazo público do Concello de Ferrol, que foi na dictadura cando se lle cambiou o nome, e que ademais creo que é un símbolo da necesidade de restituir todo o nomenclátor que existen en todas as rúas do Concello de Ferrol, en galeguizar moitos deses espazos que siguen incumprindo a legislación, como pode ser a rúa Vivero ou a rúa Puente Deume, e creo que é un símbolo de objetivo de recuperar o que é a nosa identidade, o que son os nosos alicerces, para poder enfrontar o futuro cunha certa perspectiva de viabilidade e con certa autoestima. Ante as críticas que se fan, o único que quixera decir é que, bueno, si tan intrascendente o tema, non entendo como se cuestiona tanto. Por esta situación, justo hablando de ese tema, la concejala de Ciudadanos, Ana Massafret, hablaba que lo que ustedes pedían era una provocación y que lo que pasaba es que teníais miedo a la palabra España. Bueno, eu non vou entrar moito nese debate, o que si creo que é unha provocación e incumprimento da legislación permanentemente en cada un dos plenos que se celebran neste concello, como así fai esa organización política, e en todo caso, o que si quixera lembrarlle a todas aquelas persoas que cuestionan esta proposta do BNG, que é un debate aberto, cada quen se pode posicionar como queira, e en todo caso, que somos capaces de facer máis cousas ao mesmo tempo, como unha proposta que levamos respecto á situación do transporte público, que está nunha situación de conflicto e precariedade cada vez máis avanzada, e que parece que a ninguén lle importa, excepto o Bloque Nacionalista Galego. Ben, nos propoñemos que, despois de un proceso de adxudicación dunhas prórrogas no ano 2010, como fixa a Xunta de Galiza, sin que puderan acudir a outras empresas a ese contrato, si que ademais daban unha preferencia para a concesión do transporte escolar, que a guinda do pastel, e despois dunha sentencia ao Tribunal Supremo no ano 2016 que anulaba esas adxudicacións, e tendo en conta que a situación de transporte público nesta cidade, na zona rural e na zona urbana, é absolutamente deficiente, parece que o lógico sería que a dinámica non fose unificar as dúas concesións, desenvolver os mesmos contratos ás que as empresas renunciaron para volver a adxudicarlos de maneira directa, é dicir, sin caso un proceso de concorrencia competitiva por parte da Xunta de Galiza durante 2 anos, coa perspectiva das eleccións municipais en 2019, e sin que nada cambie, únicamente que se unifica o transporte escolar e o transporte regular. Se precariza o transporte escolar, se precariza o transporte regular, e o resto segue igual.
que ao mesmo tempo se faga coa complicidade dun goberno municipal que, a través desa sentenza do Tribunal Supremo de 2016, podería asumir a xestión desas concesións e que renunciase a facelo, a pesar de ter aprobado unha moción no ano 2016, é decir, hai un ano para a constitución desa empresa de transporte público, para non ser inasumible. E, por tanto, parece lógico, normal sería renunciar ou denunciar e anular o plan de transporte da Xunta de Galiza e asumir a xestión do servizo de maneira directa, porque o que está a facer a Xunta de Galiza o está a facer mal. Por outro lado, acabamos de entrar en el verano. Crees que Ferrol está preparado para a chegada de los turistas? Ferrol sempre está preparado para a chegada dos turistas e para a chegada dos veciños e veciñas da mesma cidade e do conxunto da comarca. Somos unha cidade moi acolledora e, ademais, non só moi acolledora, sino cunha riqueza da que calquera pode disfrutar, tanto os que vivimos a diario nesta cidade como os que veñan de fora e que, ademais, compre que yo fagamos ver. Iván Rivas, muchas gracias por venir esta tarde. Gracias a vos. Y gracias a ustedes, gracias por seguirnos y ya saben que también nos pueden ver a través de la página web www.tvferrol.es, a través del canal a la carta en YouTube o por las redes sociales. Que tengan muy buena tarde.